Sunrise, sunrise, couldn't tempt us if it tried. 'Cause the afternoon's already come and gone. And I said, ooh, to you. I said, ooh, to you. Surprise, surprise, couldn't find it in your eyes, but I'm sure it's written all over my face. Surprise, surprise, never something I could hide. When I see we made it through another day, and I say, ooh, to you. I said, ooh, to you, to you. No high heels or fancy cars, no golden stars on the boulevard. Tonight you only have one job: pour that liquor in these plastic cups, moving feet and red cheeks. It's 4 a.m. but we don't need no sleep. Play that beat on repeat. Yeah, we're all waiting for the drop. Don't let the music stop until the sun comes up. Until the sun comes up. Until the sun comes up. Living life like we don't care. Still young and free and home is everywhere. Love and peace is in the air. The summer wind is blowing through our hair, moving feet and red cheeks. It's 4 a.m. but we don't need no sleep. Play that beat on repeat. Yeah, we're all waiting for the drop. Don't let the music stop till the sun comes up. Until the sun comes up. Until the sun comes up. Until the sun comes up. You are my daylight, I am your night. Where's the space for us? Need you like water, you change like tide. So when's the time for us? I will never be what you mean to me. I can feel us sinking where we stand. Time slipped just like silk out of our hands. One for you weighted deep, no fireman strong enough when I can feel us sinking where we stand. Quicksand, quicksand. One for you weighted deep, no fireman strong enough when I can feel us sinking where we stand. Quicksand. We signed the papers, you drive the car. I think we lost the way. How do I light a fire without a spark? These matches go to waste. 'Cause I can feel us
favor, vayan tomando asiento, gracias. One for you way too deep, no. If I'm not strong enough when I can feel us sinking where we stand, quicksand. We were walking on the beach all night in the moonlight. Stay by my side, stay by my side. It just felt so right. I saw a light flash by my eyes. Stay by my side, stay by my side, stay by my side. Stay by my side. All night in the moonlight, stay by my side, stay by my side. It just felt so right. I saw a light flash by my eyes. Stay by my side. I got a feeling that we're never letting go. Now that you're with me, I just gotta let you know. When we're together, we won't ever be alone. Stay by my side, stay by my side, stay by my side, stay by my side. Stay by my side, stay by my side, stay by my side. Got a feeling that we're never letting go. Now that you're with me, I just gotta let you know. When we're together, we won't ever be alone. Stay by my side, stay by my side. Están atrás. Hola, moi bons días. Moi bons días a todas e a todos. Estamos agardando ese intre especial no que farán entrada as galardoadas. Non sei se estamos nese momento, pero vou vos pedir que as recibamos cun fortísimo aplauso. Moitas grazas. Estivo moi ben como ensaio xeral. Vexo que vides con moitas ganas de aplaudir, cousa que se agradece moitísimo. Ese é o ánimo que se precisa desde a empatía todo, verdade? Pois imos ir vendo a ver se van chegando, porque a intención é de facer pois unha bonita entrada memorable para elas e para nós, nun xesto de sororidade ata por parte de quen non sexa muller, non importa. Moi ben, están entrando. Moi ben, bos días a todos, benvidos todos, benvidas todas. Nestes momentos están chegando algunhas das autoridades que hoxe quixeron comprometerse con este evento tan importante para a nosa cultura. E
agora que soa a música épica, achégase o verdadeiro momento no que farán entrada as galardoadas. Como vedes no escenario, e mentres gañamos un pouco de tempo, hola, presento-vos a unha compañeira de escenario. Ela é Zoe, e máis tarde descubriredes por que me acompaña no escenario. Pedinlle persoalmente que me acompañase no escenario porque realmente é a única nena que representa as nenas da nosa sociedade neste escenario. E por iso xa me acompaña nestes momentos. Eu estou moi contenta porque estou acompañada. E ti tamén, verdade, Zoe? Estamos contentas, sí? Imos a aplaudir, vale? Estamos aplaudindo porque se queremos dar as gracias por ter a valentía e superar o medo de subir ao escenario. Apenas hai uns minutos estaba un pouco nerviosa, verdade? Pois iso é completamente normal, porque é emocionante participar dos recoñecementos a nosa xente, verdade? Moi ben, pois é certo que sen os fotógrafos non poderíamos documentar este acto. O que non se conta, non se escribe, verdade, Miguel? Non se documenta, non queda rexistrado. E agora sí, voulles pedir moi bons días a todas e a todos. Recibamos cun forte aplauso as galardoadas coa medalla Emilia Pardo Bazán 2024. Iso no momento en que cambiou o vento e chamaba por teléfono para contar
máis nada da vida do cormoral que baila como antes bailábamos nós, seguindo o ritual de aquel airiño, aquela tarde de verán, pensaba que o destino me levaba pola man, pero todo estaba feito para despistar, e eu era un peixiño da boca do cormorán que baila como antes bailábamos nós, seguindo o ritual de mirarnos. Que baila como antes bailábamos nós, seguindo o ritual de Gracias. Agora sí, moi bons días, benvidas e benvidos todos á entrega da medalla Emilia Pardo Bazán 2024. Benvidas. Unha condecoración coa que o Goberno galego quere recoñecer a convicción, o compromiso e o traballo pola igualdade real entre mulleres e homes. De entidades de iniciativa social, organizacións públicas e privadas e de persoas en particular. Quero agradecer tamén a Belén Tajes, Cibrán Seixo e Nico Vieites por darnos esta entrada musical con tanto gusto e tan deliciosa. Grazas. Un ano máis estamos na Coruña, na cidade de Dona Emilia. O ano pasado foi desde a fábrica de tabacos, que veremos aquí, escenario da súa novela, como sabedes, La Tribuna, pero nesta ocasión quixemos vir ata aquí, ata este Museo de Belas Artes da Coruña, cheo de arte e de historia, e que, ademais, garda pezas de moito valor do legado de Dona Emilia Pardo Bazán, dela e da súa familia. É o caso da escribanía, que pertencía a súa avó e avós paternos. E tamén un precioso estoxo que contén unha plumiña de ouro que no seu borde exterior figuran algunhas das súas obras como La Piedra Angular, Los Pazos de Ulloa, San Francisco de Asís e Una Cristiana. Pero, sobre todo, porque aquí está unha das imaxes máis reproducidas, máis emblemáticas, diría eu, de Dona Emilia, este retrato. Unha obra realizada polo artista Joaquín Bahamonde e que pertence á colección do Museo grazas á doazón da súa filla, de María de las Nieves Quiroga, en 1950.
Todas e todos sabemos e recoñecemos que dona Emilia foi un dos grandes persoeiros de finais do século XIX e que foi e segue sendo unha das grandes referentes do feminismo e da educación igualitaria. Moito disto compárteno con elas as homenaxeadas coa medalla Emilia Pardo Bazán este 2024. E por iso estamos aquí, para recoñecer o traballo de ACADAR, a Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia, os 3 institutos de investigación sanitaria de Galicia e a veciña coruñesa dona Rosa Celia Otero Raña. Precisamente hoxe estamos na cidade da Coruña e por iso que mellor persoa para inaugurar esta entrega de condecoracións que a alcaldesa da Coruña, dona Inés. Inés, por favor. Recibámola con un forte aplauso. Moi bo día a todos e a todas, conselleira. Las cosas del directo. Conselleira, conselleiro, presidente del Parlamento, fiscal, directora xeral, resto de autoridades, amigos e amigas, benvidos a Coruña. Dona Emilia Pardo Bazán, quen lle dá nome a estas medallas, dixo unha vez en referencias cigarreiras da fábrica de tabacos da Coruña que onde hai 4.000 mulleres hai 4.000 novelas. Por suposto, tiña razón, todas temos detrás unha historia que merece ser contada. Igual que a inventora de Marineda escolleu as traballadoras de Tabacalera, estas medallas que levan o seu nome tamén elixen mulleres e asociacións que fan boa aquela frase que representan o que merece ser sabido e coñecido. Hoxe recoñecemos a 5 figuras máis que se unen ás moitas que foron homenaxeadas nestes galardóns pola Xunta de Galicia desde 2019 e que algún día no futuro chegarán ás 4.000 das que falaba Pardo Bazán e aínda así haberá moitas tantas máis as que paga a pena subir a este estrado. Porque a forza das mulleres é o presente. Somos, sen dúbida, as grandes protagonistas do século XXI, nunha revolución que chegou tarde, a que lle queda moito camiño por diante, pero que xa resulta imparable. Iniciativas como estas medallas seguen sendo necesarias, porque non hai tantos anos apenas existían unhas poucas deste carácter. Mesmo había que escoitar, hai 2 décadas, que non hai tantas mulleres para organizar un premio así. Demostrouse que esa posición non só era falsa, senón que amosaba un paternalismo protector que, en realidade, só buscaba manter nun nivel máis baixo a metade da poboación. Conseguimos tronzar ese muro e agora os teitos de cristal definen a quen os instala, porque as mulleres xa non os aceptamos e disfrutamos con todo merecemento de eventos como este ou como a reunión de alcaldesas que onte celebramos tamén aquí, acompañada tamén pola conselleira, unha cidade que leva no máis fondo do seu ser apegada de grandes pioneiras como Concepción Arenal, Juana de Vega, Rosalía Mera ou, por suposto, Emilia Pardo Bazán. Os valores da igualdade son sólidos nas entidades e persoas que hoxe son xustamente recoñecidas, como a Asociación ACADAR, que xa desde o acertadísimo nome demostra que o talento non ten cancelas cando se quere exercer. 15 anos traballando polos dereitos das mulleres con discapacidade de Galicia avalan esta asociación que a vez ofrece un maravilloso exemplo de sororidade ao ser ao mesmo tempo tractor para novos asociacionismos nunha cadea de dignidade imprescindible para acadar a igualdade real. Pola súa parte, no campo da saúde e da sanidade, as mulleres non só estamos, senón que lideramos, porque temos os coñecementos e a capacidade para facelo. E non hai coidados sen investigación. A Coruña destacou sempre pola súa atención á ciencia, por algo somos a cidade de Isabel Zendal e aquela primeira misión sanitaria internacional, e tamén somos a urbe dos museos científicos. Por iso, celebramos que neste campo tan relevante poidamos presumir de mulleres que dirixen o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur o de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela e, por suposto, o Instituto de Investigación Biomédica da Coruña. Por último,
permítanme que, como alcaldesa da Coruña, celebre con intensidade a medalla á miña querida Rosa Otero, unha axitadora no mellor sentido da sociedade coruñesa desde hai moitos anos, unha referencia indiscutible nesta cidade, sempre loitando polos dereitos das mulleres, especialmente das mulleres máis humildes, como corresponde a quen nunca perdeu de vista a súa orixe. E Rosa traballa para deixar a súa neta un mundo mellor e máis igual. Ela sabe que a Coruña, desde calquera prisma ideolóxico ou social, sente unha inmensa admiración polo seu traballo, que unha vez máis é recoñecido como corresponde. Así que parabéns a todas, así como a Xunta de Galicia, parabéns, conselleira, por esta nova edición das medallas Pardo Bazán, que non pode ter mellor anfitrioa que a cidade da Coruña, e, por suposto, un agradecemento por deixarme compartir este día con vos tamén. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas, alcaldesa, as súas palabras cheas de sororidade como acto merece, verdade? E agora damos paso e imos recibir neste escenario a dona María Quintiana, que é a directora xeral de Promoción da Igualdade e presidenta da Comisión de Valoración das Medallas, que fará lectura da orde do 12 de xullo de 2024 pola que se concede a medalla Emilia Pardo Bazán. Por favor, recebámola con un forte aplauso. Orde do 12 de xullo de 2024 pola que se concede a medalla Emilia Pardo Bazán para o recoñecemento de accións relevantes en prol da igualdade entre mulleres e homes. O decreto 53/2019 do 23 de maio polo que se crea e regula a medalla Emilia Pardo Bazán para o recoñecemento de accións relevantes en prol da igualdade entre mulleres e homes prevé a concesión con carácter anual de ata un máximo de 3 condecoracións baixa a denominación de medalla Emilia Pardo Bazán para o recoñecemento de accións relevantes en prol da igualdade entre mulleres e homes. A finalidade é recoñecer públicamente as accións desenvolvidas na Comunidade Autónoma de Galicia por parte de persoas, de colectivos, de entidades ou institucións tanto públicas como privadas que contribuísen e destacasen na defensa da igualdade de dereitos e oportunidades entre mulleres e homes. O artigo 14 do dito decreto prevé que a concesión da medalla se efectuará por orde da persoa titular da Consellería con competencias en materia de igualdade, a quen lle corresponderá adoptar a decisión de outorgar a medalla ás persoas propostas pola Comisión de Valoración. Tendo en conta a proposta efectuada pola Comisión de Valoración o día 11 de xullo de 2024 e o previsto no artigo antes indicado, mediante esta orde concédeselle a medalla Emilia Pardo Bazán ás persoas e entidades que se indican a seguir. Polo exposto resolvo conceder a medalla Emilia Pardo Bazán aos Institutos de Investigación Sanitaria de Galicia, a Asociación Acadar e a Rosacelia Otero Raña. Santiago de Compostela, 12 de xullo de 2024, Fabiola García Martínez, conselleira de Política Social e Igualdade. E agora, tras estas palabras indispensables, comezamos. Acadar é a Asociación Galega de Mulleres con Discapacidade. Nos surximos por e para as mulleres con discapacidade. O noso traballo xurdiu desde o inicio
a un enfoque de abordar a problemática que teñen as mulleres con discapacidade en diferentes ámbitos, incluído pois, o da violencia de xénero. Facemos acompañamento de todo tipo que non está preestablecido, senón que se adapta ás necesidades reais das mulleres con discapacidade, dado que a discriminación que sofre moitas veces é interseccional e depende de outros factores, por exemplo, como territorio, sede rural ou de ambiente urbano, o tipo de discapacidade, a súa gravidade. Na actualidade, as nosas liñas de traballo son 5: igualdade de xénero e saúde integral, integración laboral, vida independente e comunicación e visibilización do fenómeno da muller con discapacidade. E a través das nosas campañas de sensibilización e concienciación chegamos a ter un impacto en máis de 6.000 persoas, tanto homes como mulleres. Dende a súa creación, Acadar traballou con máis de 4.000 nenas e mulleres con discapacidade. O desexo que temos en Acadar é alcanzar un verdadeiro empoderamento das mulleres con discapacidade, que se sintan integradas na sociedade e que se sintan realmente donas do seu proxecto de vida. Polo seu traballo por todas as mulleres con discapacidade de Galicia para mellorar os seus dereitos, as súas oportunidades e, en definitiva, a súa vida. O Goberno galego outorga a medalla Emilio Pardo Bazán e o diploma a Acadar. Entrega a medalla e o diploma a Conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola, por favor, García. Recolle o galardón dona María Núñez López, vogal de Acadar. Bo día a todas as persoas que hoxe nos acompañades. Fabiola, Conselleira de Política Social, Inés, Alcaldesa, María Quintiana e as demais autoridades que están aquí presentes neste acto que é tan importante para a nosa asociación. En primeiro lugar, quero transmitirvos o agradecemento da nosa presidenta, de Mónica Álvarez, que non pode estar hoxe aquí connosco debido a problemas de saúde, e que me encomendou esta tarefa de representar a nosa entidade en este acto. Espero estar á altura. Como membro da Xunta Directiva de Acadar, Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia, queremos agradecer en nome da entidade o recoñecemento que hoxe recibimos da Xunta de Galicia, a medalla Emilia Pardo Bazán, unha muller empoderada que é un referente para todas as persoas que creemos na igualdade e no mundo igualitario. Ser muller e ter unha discapacidade supón ter que facer moitas conquistas, tanto no ámbito privado como no público. E ese é o papel que temos en Acadar dende o ano 2009, no que un grupo de mulleres con discapacidade acordaron crear unha entidade para apoiar as nenas e as mulleres da nosa comunidade para definir o seu proxecto vital, outorgándolle os apoios precisos e constituir o altofalante ante a sociedade para visibilizar a nosa realidade e para reivindicar o exercicio dos nosos dereitos nunha sociedade na que todos e todos aspiramos a que sexa inclusiva. Temos que traballar conxuntamente para desaprender aquilo que nos incapacita e para aprender aquilo que nos empodera e nos libera.
Somos donas de representar o novo modelo social que nos enriqueza como sociedade e na que todas e todos temos moito que aportar. Para acadar esta medalla, recoñece o papel de todas e cada unha das mulleres con discapacidade da nosa comunidade, que son referentes de outras mulleres, que son activistas e que día a día traballan para acadar os seus obxectivos vitais. Por último, queremos dar os parabéns ás mulleres cas que hoxe compartimos este recoñecemento. Rosa Emilia Otero, doña Rosa, presidenta da Asociación de Amas de Casa, Luz Couce, do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, Mar Castellanos, do Instituto de Investigación Biomédica da Coruña, Eva Poveda, do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur, así como a todas aquelas persoas e entidades que nos precederon en anos anteriores. Sodes exemplo de traballo e inspiración polo voso esforzo en prol da igualdade. Recollendo unha cita de Emilia Pardo Bazán para rematar, non hai acicate máis poderosa que unha crenza para mover multitudes humanas. Convídavos a que creamos todos firmemente na igualdade para acadala. E, de novo, moitísimas gracias. Moitísimos parabéns. Grazas pola túa intervención e desexalle unha pronta recuperación. Continuamos coa crenza. Se hai unha persoa, e falando de crenzas, se hai unha persoa que pelexou para visibilizar o papel das mulleres na sociedade e reivindicando recoñecemento e dignificación, sobre todo, dignificación das tarefas domésticas das mulleres, esa é Dona Rosa Celia Otero Raña, actualmente presidenta da Asociación Provincial de Amas de Casa, Consumidores e Usuarios da Coruña. Pero coñezámola un pouquiño máis. Nacido en una familia humilde, mi padre era revisor del Castormil, mi madre se dedicaba a las labores de casa, soy madre de 5 hijos. Rosa fue madre de Medio Coruña, porque mucha gente la necesitó y ella estuvo siempre ahí para responder. Con 10 años ayudé a parir a mi hermano el pequeño, a mi madre. Fue la primera vez que comprendí que tenía que ayudar a los demás. Fundó pues una escuela para la gente mayor del barrio. Con 12 años empecé dando clases a la gente que no sabía leer y escribir. Y desde ahí empecé mi trabajo un poco social. Rosa es la presidenta de la Asociación de Empresarias de A Coruña, a día de hoy la asociación más antigua de España, la creó en el año 71. Fundou a Asociación Antonio Noche no ano 87, é sobre todo coñecida pola erradicación do chabolismo en Coruña e pola axuda a persoas con condutas aditivas. Teníamos un asentamiento de chabolas y Rosa me ayudó muchísimo en ese tiempo a trabajar para erradicarlo. Foron moitas actividades ao longo da súa vida, onde se necesita solidaridade, ela está sempre presente. Fue lo que realmente conseguí en la vida, ayudar. Rosa es muy buena persona. Es absolutamente generosa. É unha guerrilleira da solidaridade. Después de tantos años de trabajo, me llevo la satisfacción de haber ayudado a los demás. Por ser e agora ia dicir unhas cuantas palabras en torno a como se pode describir a esta gran muller.
pero gustaríame que se puxera de pé unha representante da familia que vai estar encantada de participar, e esta é Zoe Lendoiro Vales. Axúdasnos, sí? Un aplauso para ela. Imos entregarlle, por ser unha muller loitadora que leva toda a súa vida dedicada á acción social, é unha traballadora incansable comprometida coa conquista dos dereitos das mulleres, sobre todo das amas de casa. O Goberno galego outorga a medalla Emilio Pardo Bazán e o diploma a Rosa Celia Otero Raña. Entrega a medalla a Conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola. Recolle o galardón Rosa Celia Otero Raña, axudadas por Zoe. Asistimos a un momento moi emocionante porque que as xeracións vindeiras conecten coas xeracións anteriores e o poidamos presenciar é un auténtico privilexio. Moitas grazas. Buenos días a todos. Señor presidente del Parlamento, alcaldesa de La Coruña, conselleiros y conselleiras, autoridades y representaciones, amigos y amigas. Buenos días. Hoy es un día muy especial para mí, en el que me imponen la medalla Emilia Pardo Bazán, una heroína coruñesa. Este honor es fruto del empeño de mis amigos y compañeros de la Asociación de Mujeres Empresarias, de la Asociación de Autónomos de Galicia, la Asociación Provincial de Amas de Casa, Consumidores y Usuarios de A Coruña, la Asociación Antidroga Antonio Noche, la Asociación de Ayuda y Atención al Preso, de la Real Orden de Caballeros de María Pita, el Círculo de Artesanos, el Sporting Club Casino de A Coruña, los colegios de farmacéuticos y de médicos de la provincia de La Coruña y de la Real Academia de Medicina de Galicia. A todos ellos, muchas gracias. Y, por supuesto, muchas gracias a la Xunta de Galicia por considerarme merecedora de esta distinción, que visibiliza la necesaria lucha en favor de la igualdad entre hombres y mujeres en todos los ámbitos. A lo largo de nuestras vidas hay momentos claves que mueven nuestros corazones. Recuerdo que con 10 años tuve que ayudar a mi madre durante el parto de mi hermano pequeño. Fue así como descubrí que a los niños no los trae la cigüeña de Argentina, ni de Brasil o de Francia. Fui testigo del momento en que una madre daba vida a su hijo. Esto supuso un antes y un después para mí. En ese momento me detuve a pensar en todas las cosas por las que tenemos que pasar las mujeres. Afortunadamente, hemos avanzado mucho con respecto a la igualdad en el plano laboral, familiar, educativo, cultural y social, pero todavía queda mucho que hacer. Tenemos la firme determinación de conseguir una igualdad plena y efectiva. Y como decía nuestra admirada doña Emilia, no hay palanca más poderosa que una creencia para mover las multitudes humanas. Han transcurrido muchos años, llenos de grandes recuerdos, gratitud y amor dado y recibido. Ha sido una larga vida de fe y amor a los demás, sobre todo a los más desfavorecidos. Entre muchas otras cosas, trabajamos para enseñar a leer y a escribir a quienes no sabían,
Derivamos a personas drogodependientes a centros de rehabilitación para integrarlos de nuevo en la sociedad e inscribimos en el registro civil y escolarizamos a muchos niños de asentamientos chabolistas que hasta ese momento no existían para la Administración. Fue un trabajo duro que no hubiera podido llevar a cabo sin la ayuda, el apoyo y el cariño que me habéis dado en todo momento. Quiero también recordar y dar las gracias a mis padres y hermanos que me enseñaron a ser como soy, y a mi marido, mis hijos y nietos que siempre han estado pendientes de las necesidades de los demás. También mando mi sincero agradecimiento a los trabajadores y voluntarios que me habéis ayudado a avanzar en nuestra misión, y especialmente a los médicos de A Coruña, que me ayudaron a atender a todos los niños necesitados de forma totalmente altruista. Todos y todas formamos una gran familia, a la que seguiré perteneciendo mientras la salud y la vida me lo permitan. La entrega de esta medalla no es solo un reconocimiento a Rosa Otero, sino un homenaje a todos los que habéis contribuido a hacer de este mundo un lugar más justo e igualitario. Muchas gracias de todo corazón por vuestra gran ayuda. Gracias. Moitas grazas, Rosa, por esa querencia e por esa creenza. Continuamos coa terceira medalla. Só 11 dos 35 institutos de investigación sanitaria de España están dirixidos por mulleres. 3 deles están en Galicia e son o Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela, o Instituto de Investigación Biomédica da Coruña e o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur. Os 3 centros galegos incorporan ás súas actividades a formación sobre a inclusión da perspectiva de xénero na investigación científica, co obxectivo de incluir este enfoque de xénero en todas as fases do desenvolvemento dun proxecto de investigación. Coñezamos un pouquiño máis sobre estes 3 centros. O IDIS é un dos grandes institutos de investigación biomédica de España, acreditado polo Instituto de Saúde Carlos III dende 2010, que ten unha traxectoria científica xa moi consolidada e aproveita as sinerxias da área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza e da Universidade de Santiago de Compostela. No IDIS investígase e xera coñecemento científico de moi alto nivel co obxectivo principal de mellorar a saúde da poboación. O futuro, penso, é moi prometedor. Temos a medicina de precisión, a medicina personalizada, as novas CAR-T, a protonterapia, a propia inteligencia artificial, pero precisamos, é moi importante para nós, un edificio IDIS que nos permita desenvolver esta investigación con máis soltura, que a podamos facer mellor. No IDIS somos máis mulleres que homes. Un 55% somos mulleres. En cargos directivos, un pouco menos, pero imos mellorando. Un exemplo é o meu. Temos implementado un protocolo específico para favorecer a igualdade nas comisións do IDIS e tamén a perspectiva de xénero en todos os nosos proxectos. A maiores
estamos creando un comité específico que nos permita fomentar unha política de igualdade e nos nosos proxectos hai sempre unha perspectiva de xénero. El INIBIC es el Instituto de Investigación Biomédica de Coruña y es una agrupación de grupos, valga la redundancia, de investigación que pertenecen a nuestra área sanitaria, y eso incluye tanto el hospital como lo que es el área de atención primaria, y también grupos de investigación de la Universidad de Coruña. Pues en el INIBIC trabajan 34 grupos de investigación en este momento, que están agrupados en 6 grandes áreas de conocimiento de carácter multidisciplinar. Por ejemplo, existe un área de investigación que agrupa oncología, hematología y neurociencias. El INIBIC ahora mismo está orientado y firmemente comprometido con consolidar las líneas de investigación que tenemos en marcha, y sobre todo nos preocupa también incrementar y también mantener, por supuesto, la masa crítica investigadora que tenemos en el momento actual. Por ejemplo, acabamos de incluir 6 nuevos grupos emergentes, todo ello para dar respuesta a las necesidades de la sociedad. Por ejemplo, en estos grupos emergentes está hay un grupo de investigación en psicopatología infanto-juvenil, hay un grupo de investigación en rehabilitación, como digo, todo ello para dar respuesta a estas necesidades que de forma continua van surgiendo en la sociedad. El INIBIC también tiene un grado de compromiso muy importante con las políticas de igualdad. No en vano, nosotros tenemos más de 500 investigadores y de ellos el 58% son mujeres y el 35% son de los grupos están liderados por mujeres. De hecho, la dirección científica que yo ostento también está liderada por una mujer, y también la dirección de la fundación recae sobre una mujer. Me gustaría, como objetivo y como deseo, que realmente las investigaciones que estamos realizando dieran lugar a algo tremendamente aplicable para mejorar la salud de la población, sea en cáncer, por ejemplo, sea en neurociencias, sea en cualquiera de las áreas que estemos trabajando, que podamos ser capaces de trasladar a la población y a la mejoría de su salud lo que estamos haciendo en investigación. O Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur nace no ano 2008 como un espazo de xeración de coñecemento científico de excelencia no ámbito da saúde. Está en constante crecemento e avanzando no desenvolvemento de diferentes proxectos de investigación, máis de 200 proxectos para resolver e dar solución a moitas enfermidades que afectan a nosa poboación. O último obxectivo do noso instituto é mellorar a saúde e a calidade de vida da poboación galega. Actualmente, o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur cumpre coa paridade en todas as estruturas científicas e órganos de goberno. Como directora científica do Instituto teño un compromiso absoluto coa promoción da perspectiva de xénero na investigación e implementación activa das políticas de igualdade. Son eixes fundamentais da miña actividade. No ano 2022 creei o Observatorio de Igualdade para promover a formación en igualdade e a participación paritaria de forma estructural e tamén en todas as actividades científicas desenvolvidas no Instituto. Por ser un exemplo da incorporación das mulleres ao mundo da ciencia, de camiñar cara a unha atención médica de equidade,
coa incorporación da perspectiva de xénero nas investigacións sanitarias, porque isto permite, entre outras cousas, comprender as diferenzas de saúde entre mulleres e homes que poden experimentar as enfermidades de xeito distinto debido, basicamente, ás diferenzas biolóxicas, sociais e culturais. O Goberno galego outorga a medalla Emilia Pardo Bazán e o diploma aos 3 institutos de investigación sanitaria de Galicia. Entrega a medalla e o diploma a conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Recollen o galardón dona Luz Couce, directora do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela. Dona Mar Castellanos, directora do Instituto de Investigación Biomédica da Coruña. E dona Eva Poveda, directora do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur. Bo día, Conselleira de Política Social e Igualdade, Presidente do Parlamento de Galicia, Alcaldesa da cidade da Coruña, Conselleiro de Sanidade, distinguidas autoridades, queridas amigas e amigos. No nome do IDIS, quero expresar o máis profundo agradecemento pola concesión deste galardón tan significativo aos 3 institutos de investigación sanitaria de Galicia que manifestan actualmente liderado feminino nas súas directoras científicas e que estamos aquí en representación do traballo de todo o persoal investigador que os conforman. Tamén parabéns ás outras homenaxeadas. Recibir este recoñecemento non só é unha honra, é tamén unha enorme responsabilidade que asumimos con humildade e compromiso. Como sabedes, Emilia Pardo Bazán, ademais da súa faceta literaria, foi unha pioneira defensora dos dereitos da muller. O seu traballo e pensamento tiveron un impacto considerable na loita pola igualdade entre mulleres e homes, desafiando as convencións sociais da súa época e abrindo o camiño para o feminismo. Como dixo ela, a inferioridade do sexo feminino é un feito universal e lamentable, pero temporal. Esta frase reflite a súa esperanza de que a situación de inferioridade das mulleres do seu momento non duraría por sempre, sendo algo que se superaría co tempo e o esforzo. Quizais, se non fose por todo o seu empeño, hoxe non estaríamos falando de centros de investigación biomédica punteiros, con participación igualitaria entre mulleres e homes e con liderado feminino. No noso instituto entendemos que a igualdade non é só un principio ético, senón unha necesidade para o progreso de toda a sociedade. Sabemos que unha sociedade máis inclusiva e equitativa é unha sociedade máis xusta, forte e próspera. E para conseguilo, non só traballamos para eliminar as barreiras, senón tamén para construir un entorno onde se valore e respete a diversidade. Como dixen no vídeo, o IDIS, como eixo da investigación sanitaria galega, hoxe é
un dos grandes institutos de investigación biomédica de España, acreditado polo Instituto de Saúde Carlos III dende 2010. Aproveita as sinerxias entre a área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza e a Universidade de Santiago de Compostela. Destaca polo seu poder en masa crítica, grupos moi competitivos que son un referente internacional no seu ámbito, pola crecente catación de recursos e pola súa produción científica. Co obxectivo de mellorar a saúde da cidadanía, estamos consolidándonos como un centro de referencia nacional e internacional para ter unha ciencia excelente e tendo presente a cooperación, porque somos conscientes de que o éxito non só é dunha persoa, é dun equipo de profesionais que traballan con ilusión e afán de mellora. Recibir esta medalla énchenos de orgullo, pero tamén de motivación para seguir adiante, porque sabemos que cada paso que damos, por pequeno que pareza, pode marcar a diferenza na vida das persoas e no camiño cara a unha sociedade máis igualitaria. Comprometémonos a seguir promovendo a igualdade en todos os ámbitos da nosa organización, non só como política interna, senón como valor fundamental que guía todas as nosas accións. Por último, quero agradecer á Conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, e a todo o seu equipo por esta iniciativa e recoñecemento que recibimos con satisfacción e coa motivación de seguir traballando e de seguir crendo na igualdade. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Luz Couce. Moitísimas grazas e agora Mar Castellanos, por favor. Señora Conselleira de Política Social e Igualdad, doña Fabiola García, señora Alcaldesa de Coruña, presidente de la Xunta, consellero de Sanidade, resto de autoridades aquí presentes, señoras y señores, amigos y amigas, buenos días a todos y a todas. En primer lugar, en nombre del Instituto de Investigación Biomédica de Coruña y de todos los profesionales que lo conformamos, quiero agradecer a la Consellería de Política Social e Igualdad de la Xunta de Galicia la concesión de este galardón y, por supuesto, transmitir mi felicitación a la Asociación ACADAR, a la señora Rosa Celia Otero y a mis compañeras en el cargo de los otros dos institutos de investigación biomédica de Galicia con quien compartimos el premio. Tenemos la fortuna de trabajar en una organización en la que el género no supone un impedimento para asumir cargos de responsabilidad y se nos ha dado la oportunidad de participar de manera activa en el desarrollo de la estrategia corporativa y en la toma de decisiones desde nuestros respectivos cargos. En esta línea, hoy en el Instituto de Investigación Biomédica de Coruña, de los más de 500 investigadores que desarrollan su actividad en nuestro centro, un 58% de los mismos son mujeres y el 36% de nuestros grupos de investigación están liderados también por mujeres. Afortunadamente, mucho han cambiado las cosas desde que en el año 1882 Dolores Aleu se convirtiera en la primera mujer licenciada en Medicina en España que realmente se dedicó y ejerció su carrera profesional como médico, que ella, habiendo ingresado en la Facultad de Medicina en el año 1874 y terminando sus estudios 5 años más tarde, tuvo que esperar 4 años más para poder realizar el examen de licenciatura y finalmente convertirse en médico y poder ejercer su actividad. En aquel entonces, que una mujer se convirtiera en médica era ser una rara avis. Afortunadamente, hace 2 semanas hemos recibido en nuestro Hospital de Coruña a 99 nuevos alumnos de la Facultad de Medicina que se licenciarán el próximo año y de ellos el 76% son mujeres. No se trata de un hecho aislado, es una tendencia constante que se repite desde hace años en el campo de la medicina. Otras cosas, sin embargo, no han cambiado tanto. Si bien Marie Curie, la primera mujer considerada científica en la época moderna, consiguió la proeza de ser galardonada en 2 ocasiones con el Premio Nobel,
Conviene recordar que desde la fundación de este premio en 1901 lo han recibido tan solo 64 mujeres y, por contra, 901 hombres. La presencia de las mujeres en la mayoría de los campos de la vida social, económica y política es cada vez más amplia, pero sigue siendo particularmente escasa en la investigación científica y en el desarrollo tecnológico. Existe una importante brecha digital en el acceso de las mujeres a determinadas carreras de ciencia, tecnología, ingeniería y matemáticas. La presencia de la mujer en el sector de la tecnología, de tecnologías de la información no llega todavía al 40%. Los datos del Ministerio de Educación y Formación Profesional muestran que en España tan solo un 7% del alumnado universitario realiza una carrera tecnológica y dentro de este grupo tan solo el 28% son mujeres. En relación al número de investigadores, los datos del Instituto Nacional de Estadística sobre actividades en I+D en el año 2022 todavía demuestran que el número de mujeres investigadoras en España en equivalencia a jornada completa no llega al 40% y, por tanto, es inferior al de los hombres. Este desequilibrio se debe fundamentalmente al número de mujeres investigadoras que trabajan en la enseñanza superior y especialmente al número de mujeres investigadoras que trabajan en empresas privadas, donde solo el 31% de las investigadoras son mujeres. Estos datos, lamentablemente, se mantienen constantes e incluso con una tendencia a la baja en los últimos 5 años. Por tanto, en materia de igualdad e investigación todavía queda mucho por hacer. La mejora de la participación de las mujeres en la investigación requiere que se incorporen investigadoras femeninas a todos los equipos, a todos los niveles y que, a su vez, se ofrezcan unas condiciones de trabajo sensibles al género y a la cultura. No en vano, las mujeres seguimos siendo las que principalmente sustentamos la organización de nuestros hogares. En todos los países, a pesar de que existen distintos sistemas de educación y de empleo, las mujeres desaparecen de los peldaños más altos de la escalera académica. Para apoyar la igualdad de género se requieren acciones en la contratación, las condiciones de trabajo, la monitorización y la gestión, quizá empezando por los propios documentos en que se establecen objetivos a alcanzar en esta materia. Déjenme poner un ejemplo. Con el objetivo de promover una mayor igualdad de género, tanto en lo que se refiere a la participación de las mujeres en la investigación, como a poner en valor la propia dimensión del género femenino en los resultados de la propia investigación, la Dirección General de Investigación de la Comisión Europea elaboró ya hace años un manual sobre género y ciencia, que está traducido al español por nuestro Ministerio de Ciencia e Innovación y que incluye en su extensa bibliografía referencias al 7º Programa Marco. Específicamente se menciona que el 7º Programa Marco, entre sus objetivos, busca apoyar la igualdad de género mediante la promoción activa del papel de las mujeres en la ciencia, estableciendo como objetivo un solo, y este solo es mío, 40% de participación femenina a todos los niveles. Creo que doña Emilia Pardo Bazán no hubiera estado de acuerdo con el límite y la diferencia que ya establece este porcentaje. Sí hubiera estado de acuerdo seguro en recordarnos que desde nuestra posición tenemos una labor muy importante con las más jóvenes, que es nuestra obligación despertar sus vocaciones y motivarlas para asumir labores de liderazgo y llegar a puestos de responsabilidad. Y también probablemente nos recordaría que la educación comienza en los hogares y que cada una de nosotras y nosotros tenemos la responsabilidad de educar a nuestros hijos e hijas en la cultura del esfuerzo, la meritocracia y, por supuesto, en la igualdad de oportunidades, siguiendo el ejemplo de don José Pardo Bazán cuando le dijo a su hija Emilia: hija mía, cuando alguien te diga que no puedes hacer algo por ser mujer, responde que no hay dos morales para dos sexos. Sigamos luchando, por tanto, por la igualdad, porque solo la participación plena e íntegra de las mujeres en todas las disciplinas, a todos los niveles y con los mismos derechos que los hombres permitirá consolidar el progreso de la ciencia y de la investigación. Muchas gracias. Muchas gracias a ti, Mar Castellanos, e agora é a quenda de Eva Poveda. Conselleira de Política Social e Igualdade, alcaldesa de A Coruña, presidente do Parlamento, conselleiro de Sanidade, resto de autoridades, compañeiras, compañeiros, bo día. É unha honra recibir como directora científica en nome do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur a medalla Emilia Pardo Bazán en recoñecemento ao labor feito en favor da igualdade entre mulleres e homes e compartila cos dous institutos de investigación sanitaria de Galicia, coa Asociación Acadar e con Rosa Celia Otero.
Quero agradecer á Consellería de Política Social e Igualdade a iniciativa por estes premios e por recoñecer a relevancia do noso compromiso en materia de igualdade que facemos neste caso no eido da investigación biomédica de Galicia. Recibir esta medalla é ademais unha motivación para seguir desexando accións que promovan a implementación activa de políticas de igualdade e a inclusión da perspectiva de xénero de forma global no eido da ciencia e da investigación sanitaria. Porque neste momento, en materia de igualdade, o que importa son as accións e os feitos para transformar a igualdade teórica nunha igualdade real. A noticia da concesión da medalla chegou no mes de xuño cunha chamada a primeira hora da mañá da conselleira e a nova fíxome especialmente feliz. Persoalmente, teño un compromiso dende fai anos coa visibilidade das mulleres na ciencia, participando activamente en proxectos e promocionando accións encamiñadas a este fin. Por iso, cando hai xa máis de 2 anos, depositaron en mí a confianza para dirixir o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur, unha das miñas primeiras accións foi a creación do Observatorio de Igualdade. O obxectivo do observatorio é fomentar e asegurar o cumprimento do principio de igualdade de xénero en todas as estruturas e órganos de decisións, así como nas actividades realizadas no contexto da nosa institución e tamén promover a formación en igualdade. Tras 2 anos de traballo, podemos dicir que actualmente no Instituto Galicia Sur se cumpre coa paridade en todas as estruturas científicas e de goberno, entre elas o Consello Reitor, máximo órgano de goberno que preside o Conselleiro de Sanidade, os comités científico interno e externo, pero tamén na porcentaxe de xefas e xefes de grupos de investigación ou na coordinación das 8 áreas temáticas que inclúen aos 58 grupos de investigación do Instituto. Estamos moi orgullosas de acadar estes resultados que representan, sen dúbida, un fito na participación igualitaria de mulleres en posición de liderado na contorna da investigación nacional, como é tamén o feito de que a investigación biomédica galega sexa liderada por mulleres. Ademais, dende a Unidade de Cultura Científica e Innovación promóvense actividades para mellorar a inclusión da perspectiva de xénero en todas as etapas dun proxecto de investigación, dende a fase de diseño ata a fase de difusión de resultados, e asegurar que a nosa ciencia sexa unha ciencia sen sesgos de xénero e que responda de forma igualitaria aos grandes retos en saúde actuais. Quero agradecer tamén o constante apoio de todas as entidades que forman parte do noso vínculo xurídico para alcanzar estes obxectivos. Consellería de Sanidade, Xerencia da Área Sanitaria de Vigo, Xerencia da Área Sanitaria de Pontevedra, a Universidade de Vigo e a Fundación Pública Galega de Investigación Biomédica Galicia Sur e outras institucións de apoio á investigación como a CIS e GAIN. E, por suposto, a todos os investigadores e investigadoras comprometidos cos principios de igualdade. Confirmo o meu compromiso para seguir traballando dende a Dirección Científica do Instituto en favor dunha ciencia máis igualitaria e excelente. O verdadeiro avance científico só é posible cando existe unha participación igualitaria de mulleres e homes e que o xeran dende a inclusión da dimensión de xénero en todas as fases dun proxecto de investigación. Finalizo a miña intervención cun eslogan do Programa for Women in Science da Fundación L'Oréal e a UNESCO que recoñece a excelencia do traballo científico de mulleres e que no ano 2012 tiven a honra de recibir. E di así: o mundo necesita ciencia e a ciencia necesita mulleres. Moitas grazas. Moitas grazas a ti. Que así sexa. Sen dúbida, todo o que acabamos de escoitar da voz das premiadas inspíranos enormemente. Inspíranos porque nos demostra que hai moitas persoas e moitas mulleres centradas neste obxectivo que só podemos alcanzar se o facemos xuntas e xuntos. Esa igualdade real entre mulleres e homes en todos os eidos da sociedade. Neste mesmo camiño traballa o Goberno galego. É unha das razóns fundamentais para que no ano 2019 se creara este recoñecemento
esta medalla Emilia Pardo Bazán. En nome de todo o Goberno da Xunta de Galicia, agora ten a palabra a continuación a conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Galardoadas, autoridades presentes, señoras e señores. Estamos na marinera de dona Emilia Pardo Bazán, nun museo que garda moitas lembranzas dela e celebrando un acto presidido pola súa memoria. Por iso resulta hoxe axeitado subliñar unha característica esencial da vida, da obra e da loita desta ilustre galega. Non me refiro ao seu valor literario, as súas múltiples iniciativas sociais ou a capacidade de dona Emilia para poñer en cuestión cuestións anacrónicas. Penso na súa soidade á hora de darlle voz ás mulleres do seu tempo. Unha soidade que comparte con Rosalía de Castro e con Concepción Arenal. Outras dúas galegas que deben figurar con todo o dereito na historia mundial do feminismo. Todas elas abriron o camiño por onde hoxe transitamos, pero entón foron camiñantes solitarias. Se hoxe vivíramos na época que elas viviron, unha época non tan lonxana, sería impensable que mulleres como vostedes tiveran responsabilidades ou que alguén como a min formara parte dun goberno autonómico. Era aquel un tempo de mulleres domésticas e casi invisibles. Nesa loita por darlle voz ás mulleres que non a tiñan, Emilia Pardo Bazán estaba soa. Rodeada de incomprensión, de rexeitamento e mesmo de burla. Nunca se rendeu. Fixo realidade esa frase que ilustra este salón no que celebramos esta entrega de medallas. Pioneiras do feminismo como elas tiñan esa crenza e a defenderon co corazón e coa razón. Nós somos o seu triunfo. Nós somos o soño que elas tiveron e que finalmente faise realidade. Elas estaban soas, mentres que hoxe somos unha gran moitedume democrática. Como foi posible? Grazas a facer do feminismo un movemento inclusivo, que non exclúe a ninguén e que non pon muros entre ideoloxías. A loita polos dereitos das mulleres vaise sumando vontades, faise convencendo e faise vencendo resistencias. É unha loita coral que se iniciou con voces solistas. Eu vexo nesta forza colectiva das mulleres a clave para seguir dando pasos irreversibles. Hai un común denominador en todas as mulleres e institucións de Galicia premiadas coas medallas Emilia Pardo Bazán. En todas elas hai precursoras que souberon crear ao seu redor equipos animados pola paixón e o rigor. Ningunha destas historias que Galicia premia son efímeras. Teñen continuidade porque posúen fortes raíces e unha savia inesgotable. Acadar. Fundouse en 2009 e aquí sigue en pé, para ser o altofalante das mulleres con discapacidade. Poucos campos escapan á súa atención: a violencia de xénero, a maternidade, a sexualidade, a mesma imaxe que proxecta este colectivo nos medios de comunicación, forman parte da súa preocupación e ocupación. Non contamos coa súa presidenta, Mónica Álvarez, que aínda convalece despois dun accidente. Que lle chegue o noso aplauso emocionado. E que Marta Núñez López, vogal da asociación que recolle o premio, lle leve o noso orgullo de que existan galegas como ela. Existen, señoras e señores, historias reais que superan as ficcións máis imaxinativas. Poucos guionistas ou escritores imaginarían a unha nena de 8 anos que axuda nos labores humanitarios da institución Padre Alegre. Unha nena que pouco despois
Aos 12 anos imparte clases particulares para axudar ao sostemento da familia. Esa mesma nena, andando e tamén, cando foi crecendo, funda a Asociación de Empresarias e tamén unha entidade asistencial chamada Antonio Noche. Ten tempo, ademais, para crear a Asociación de Amas de Casa, Consumidores e Usuarios da Coruña, a máis antigua de España. Dalle tempo para impulsar unha asociación de axuda á atención ao preso, estar no Consello Galego de Consumidores, no Consello Galego das Mulleres e, de paso, tamén ter unha farmacia ao seu cargo. Esta muller fabulosa non está nun libro, nin está nunha serie das que estamos habituadas a ver. Está hoxe aquí con nós, acompañada pola súa neta Zoe. É arroupada dende a distancia polo que foi alcalde e embaixador Francisco Vázquez, a quen saudamos afectuosamente. Hai moitas mulleres en Rosa Celia Otero Raña. A todas elas, a Coruña e Galicia débelles moito. Débelles non só ese cúmulo de realizacións, senón unha idea esencial. Non hai atrancos para unha muller con conviccións que se pon ao servicio dos seus semellantes. Contamos en España con 35 institutos de investigación sanitaria. 11 están dirixidos por mulleres, 3 delas están aquí en Galicia. Mariluz Couce, Mar Castellanos e Ana Poveda dirixen respectivamente o Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, o Instituto de Investigación Biomédica da Coruña e o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur. Este logro ten dúas consecuencias. A primeira é a presencia destacada de mulleres galegas na dirección da investigación e tamén na xestión. A segunda, incorporar ao traballo a perspectiva de xénero. En ambos camiños é preciso perseverar. En ambos camiños persevera a Xunta de Galicia, facéndose intérprete dun sentir común do pobo galego. Señoras e señores, Emilia Pardo Bazán estivo soa na súa loita a prol das mulleres. Foi unha voz que clamaba nun deserto cheo de incomprensións e que agora se converte nun avance no que participan da man todas as mulleres. Galicia, España, o mundo son mellores gracias ás mulleres. Gracias a ese feminismo tan exixente como amable, tan reivindicativo como dialogante, no que cabemos todas e no que caben todos. Ese é o bo camiño. Mais nada, moitas gracias, noraboas galardoadas e feliz día. Moitas grazas, conselleira. É un día moi especial hoxe. Nun día tan destacado como este, é bo aproveitalo para recoñecer o compromiso e a convicción de todas aquelas persoas que levan traballando durante tanto tempo pola igualdade de xénero en distintos eidos como a investigación, o científico, o político, pero tamén desde a cultura e a música. Un exemplo delas é esta artista que hoxe pon a banda de hoxe. Ela naceu en Bos Aires, como tantos e tantas galegos o fixemos, pero volveu a Galicia ben pequena, medrou na aldea de Arou, en Camariñas, e iso conectouna xa para sempre a todas as mulleres traballadoras, reivindicando o seu papel e o seu espazo imprescindible na sociedade galega, a nosa. Foi vocalista de Luar na Lubre e agora está a piques de sacar o seu novo traballo en solitario e que nos adiantou antes no inicio deste acto co sinxelo Cormorán. Belén Tajes é símbolo de sororidade, tanto no íntimo como no profesional, e sempre ten a oportunidade, busca, recoñece publicamente o traballo de outras mulleres neste eido. Belén é crítica coa representatividade e co papel das mulleres na industria musical. E faino precisamente para seguir dando pasos adiante,
Por iso, hoxe quixemos que hoxe ela tamén estivese aquí. Ben acompañada polos músicos Cibrán Seixo, o violín, e Nico Vieites, a guitarra. A continuación, escoitaremos na súa voz a interpretación máis íntima do clásico Unha noite na Eira do Trigo, de Los Tamara, que vos coñeceredes, e para finalizar, como non, o himno galego. Adiante, Belén, adiante.
din os rumorosas da costa verdes cente o rayo transparente do plácido luar que digas altas copas escuro alumear pado o seu ben compasado monótono fungar do ardor cinguido ninos astros con findos verdes castros e valeroso chan non desa esquecemento a inxuria ruda o encono esperta do teu sono fogar de Breogán fogar de Breogán fogar de Breogán Moitísimas grazas, Belén, Cibrán e Nico. Foi emocionante, sen dúbida. Moitas grazas a todas e a todos por acompañarnos hoxe aquí e, sobre todo, grazas a todas as persoas que hai detrás das 3 medallas Emilia Pardo Bazán 2024. Grazas por traballar porque a nosa terra sexa unha Galicia máis feminista, máis igualitaria. E cito: aspiro, señores, a que reconozcan que las mujeres tienen su propio destino, que sus primeros deberes naturales son para consigo misma, no relativos y dependientes de la entidad moral de la familia que en su día podrá constituir o no constituir. E iso é de Emilia Pardo Bazán, de Dona Emilia, do ano 1892, nun texto que presentou no Congreso Pedagóxico. Por isto e por moito máis, esta medalla leva o seu nome, porque foi precursora, referente e unha feminista radical como ela se refería a si mesma. Despois de citala a ela, pouco me queda que dicir, máis que agradecervos a todos a vosa presencia hoxe aquí, que haxa moita sororidade, que as mulleres teñamos sororidade da boa, como a que hoxe presenciamos aquí, só convidalos a que fagan a foto de familia para inmortalizar este momento e para que se escriba sobre as cousas que acontecen aquí en Galicia para o mundo, que son moi bonitas, como muller tamén dou as grazas de todo o corazón. Por favor, despois desta foto de familia e deste aplauso que llemos dar a todas as premiadas, teremos un cóctel aí á saída. Moitas grazas a todos.